España. Ademais, hai que sinalar que seguiremos facendo de Castrelos un referente xa non só a nivel nacional, con grupos como os que pasaron por aquí, como Dani Martín, como Leiva, ou referentes xa nacionais como Serrat, xa non tamén con referentes que teñen comportamentos absolutos con respecto a estas cuestións. Pero hai un argumento que a nos aquí nos preocupa. Non estamos completamente de acordo coa asignación de máis recursos ao Marisquiño. O dixemos, cando despois dun accidente lamentable, aquí ninguén quería falar do Marisquiño. E pendeu dun fío a posibilidade de que o Marisquiño estivera fora da cidade, non só pola irresponsabilidade do Porto de Vigo, tamén pola irresponsabilidade do Concello. Balón fora, a culpa era do Marisquiño, aquí unha santa alianza entre o presidente da Autoridade Portuaria e o alcalde de Vigo para decir que a culpa era dos organizadores. Afortunadamente, o Concello de Vigo enmendou esa posición e o gran festival que enche hotéis, que enche hostelería e que deixa de verdad recursos na cidade que este, ten un apoio significado por parte do Concello e por parte da Diputación que nos felicitamos. Felicitación a obligatoriedade de que o alcalde presente. E eu non estou disposto, como vives, a pagar diñeiro porque un alcalde queira facer unha campaña electoral previa. Acordos de modificación de crédito no que se foron utilizando esta última deles. A nosa postura ao respecto se é coñecida, para nós a propia orixe do remanente, sobre todo en contías tan importantes, é unha anomalía e resulta polémica porque indica que non se gasta todo o que se ingresa. En calqueira caso, nos non nos imos opoñer en absoluto ao destino destes remanentes, se cadra outra corporación a que teña que aprobar definitivamente esta modificación, se hai alegacións, pero se non as hai con toda seguridade, tamén será outra corporación a que dispoña destas contías. Outra corporación na que este grupo municipal, estes concelleros xa non estarán, no que eu xa non formarei parte, así que hoxe neste último pleno, que se me permiten, vou a dedicar os segundos a despedirme, se me permite, señor alcalde, coa cabeza alta, con orgullo, do traballo feito durante estes 4 anos, un traballo en equipo, coas concelleiras da corporación, con Teresa Jerique, con Patricia López Román, con Carla Bartolomé, co que foi tamén concelleiro durante case 3 anos deste concello, Jesús Marco González, coas colaboradoras do Grupo Municipal, Laura Sánchez e Luz Barciela. Estamos tamén agradecidos, estou agradecido tamén a todo o persoal do concello, que día a día sostén con objetividade, con imparcialidade, os servizos municipais. E tamén a todas e todos vós, os meus compañeros de corporación, desculpa se algunha vez les ofendín, levado pola vehemencia, pero lembren tamén o proverbio de que os que loitan están abrazados. En este pleno, a verdade é que temos loitado moito. Así que, desde sexo, teñen vostedes todo o meu respeto, todo o noso respeto, e lle deseo o mellor a todos e todas no persoal. Levo algúns anos no servizo público, pero estes últimos 4 anos para min foron dos que máis orgullosos me sinto. Orgulloso de ser vigués, orgulloso de ter formado parte desta corporación, de ter loitado pola nosa cidade. Seguirei traballando, seguiremos traballando ali onde esteamos, con o interese xeral, poñendo dende logo os veciños e veciñas de Vigo por riba de todo. Moitas grazas. Primeiro hai que votar un voto particular do concello do escrito. Sometemos a votación o voto particular do concello no escrito. Votos a favor. En contra. Abstencións. 6. Queda rexeitada por un voto a favor, 19 en contra e 6 abstencións. Procedemos ao punto de orden do día, o dictamen, aprobación inicial, modificación de crédito financiado con recurso financiero. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor, 0 en contra e 7 abstencións. Se non habendo máis cuestiones na orden do día. Era unha desas manifestacións que trascendo deportivo, que xa unha manifestación cultural deportiva como é o Marisquiño, un evento de referencia internacional que fai
que milleiros de persoas de todo o mundo poñan os seus ollos sobre a nosa cidade e que centos e centos de persoas de todo o mundo veñan a Vigo a presenciar esas competicións deportivas, a presenciar como compiten nese ámbito destacados referentes a nivel internacional e, por lo tanto, fan que a nosa cidade teña un cheo completo durante o mes de agosto de cada ano. Nos...